Veciños e veciñas de Rianxo reclamaron esta mañán con postela a dotación de un centro de día para esta vila do Barbanza. Logo de manter un peche de 56 días e que continúan a casa con historial de Rianxo, esta mañá veciños e veciñas desta vila concentraronse as portas do Parlamento Galego. Varios autobuses encargaronse de trasladar ata Santiago os manifestantes que estiveron arroupados por varios partidos políticos como en Marea ou PSOE. A deputada socialista Loli Toja presentará na Comisión de Sanidade que se vai celebrar o próximo soves no Parlamento unha pregunta oral para reclamar a xunta a construcción dun centro de día en Rianxo. Toja leva así á Cámara a reivindicación dos veciños e veciñas da localidade que levan a 56 días pechados para que a xunta desbloquee este proxecto. A responsable socialista acompañou os veciños e veciñas que se concentraron en Santiago, xunto co portavoz de Sanidade, Julio Torrado, e a portavoz socialista no Concello de Rianxo, Carmen Filgueira. A responsable socialista acompañou os veciños e veciñas que se concentraron en Santiago xunto co portavoz de Sanidade, Julio Torrado, e a portavoz socialista no Concello de Rianxo, Carmen Figueira, para reivindicar este servizo fundamental para unha localidade con máis de 2.700 maiores, un 25% dos seus 11.400 habitantes.